Hai correo. Hai correo. Joder, estoy a preguntar algo al lado. Hostia, me peste. Fernando. Seguro que non me abriron a ventana todo este tempo. Fernando. Ingresaste na conta. Que conta? A conta conxunta. Se ingresaste na tua parte na conxunta. Chegou un aviso. Un aviso. Pero non ves que acabo de dar un golpe. Parece que cortaron a luz. Ves? Sí, non hai luz. Pero non só teño eu que ingresar na conta conxunta. Eu teño claro que se ingresei na conta conxunta. Pero pois non poden cortarnos a luz. Non poden. Chegaron dous avisos, Fer. Estamos en electricidade, estamos a escuras. Mira, hai claridade da bondo. Porque hai sol. Cando se poña quedaremos a escuras. Iso acontece porque a terra dá voltas. Que queres que lle faga eu a iso? Pagar as contas das facturas. Ya. Se dis que te encargas ti faino, senón domicilio da luz na miña conta é público. Pero como vou facer eu iso se estou de vacacións? Ademais tampouco entendo por que Mela e Fran non nos avisaron de que chegaron estes avisos. Por que non leen o noso correo? Veñen todos os días e regan esa merda de flores. Xa podían pensar un poquinho coa cabeza. E abrir as nosas cartas. Esta compañía eléctrica, se o pongo aquí ben grande, electricidade, que pode haber aí de íntimo? Ábrese e mírase. E o mínimo antes de que nos corten a luz. Non me veres. Como? Que non me veres. Ai, que non te estou berrando. Hostia, que se altera aí. As miñas flores non son unha merda. Non se trata das túas flores. Son tan túas como miñas. No. No. Mira que estábamos ben de vacacións, e mira que estábamos ben. É chegar a casa e ben. Regaríanas, polo menos, non? Non me extrañaría nada que non, porque Fran sempre di, non te preocupes, Fer, tranquilo, que xa me ocupo eu. Pero despois anda tan preocupado consigo mesmo. Que pasa de todo, Lau, vive nunha burbulla! Nunha burbulla, entendes? Que dixeches? Dixen que vive nunha burbulla. Quen? Non sei, Fran. Por que dixes iso? Nin idea. Hostia, que carallo iso? Que